aquí para lle transmitirmos a sociedade galega a necesidade de lle pormos freo a todas as políticas que intentan recortar os nosos dereitos, de poderes que intentan invisibilizarnos, que intentan levarnos ao ostracismo social. O carácter de alternativa do BNG só ten sentido de asumir a idea de que as fondas transformacións sociais que precisamos, as fondísimas transformacións sociais que precisamos e a revolución que iso implica, a revolución que iso supón, serán feministas ou non serán. Precisamos reducir as discriminacións por razóns de xénero. E para iso temos que facer que todas aquelas cuestións que camiñen cara a superación do sistema patriarcal ocupen unha parte relevante da axenda política, todo o contrario do que acontece nestes momentos. Por iso, o que aspiramos desde o BNG é a cuestionar a orde establecida. Cuestionamos tamén as prioridades políticas nestes momentos para podérmolas mudar. Reivindicamos nese sentido a ollada feminista no económico, no social, no deportivo, no lecer, e xulgamos que é tamén importante abordarmos todos os aspectos derivados da crise desde esta ollada, desde esta perspectiva. Podemos ollar desde con perspectiva de xénero a cuestión do desemprego, a fenda salarial, o intento de relegaren as mulleres a un papel tradicional, a perda de servizos sociais, a distribución de espazos e de tempos, a necesidade de incrementar a participación feminina e, como non, o feito de introducir necesariamente a violencia de xénero como unha cuestión estrutural, como unha cuestión que sexa central da política, que sexa unha cuestión de nación. Fronte á idea de acabarmos de chegar a unha situación de crise, a estarmos recén chegados a esa situación, o feminismo leva décadas describindo un contexto de crise marcado polo feito de as persoas se someteren aos ditados do capital e dos poderes dominantes. Se quixermos afondar na complexidade dos procesos que estamos a falar, temos tamén que ter en conta a crise ecolóxica que estamos a padecer, a crise dos coidados, a crise de pensamento que deixa de interrogarse sobre a vulnerabilidade das persoas. E temos que negar a ligazón única entre a crise e quebra do proceso de acumulación de beneficios dos mercados financeiros. O feminismo implica unha autoavaliación constante. Quen non estea disposto, quen non estea disposta a facer iso, non será feminista. E esa autoavaliación ten que traducirse en mecanismos de sospeita para que toda acción política incorpore a perspectiva de xénero de maneira transversal, como está a facer o Bloque Nacionalista Galego. Por iso cómpre, antes de máis nada, dar pasos que fagan posíbel o desenvolvemento das relacións humanas desde a igualdade, desde a dignidade, desde a capacidade de vivir unha vida digna. Daquela, nestes momentos en que atacan os nosos dereitos básicos, o que temos que facer no día de hoxe, o que temos que repetir unha e outra vez, é ningún paso atrás nos dereitos conquistados. Con esta idea de ningún paso atrás, deixo-vos con Lucía Vázquez, vicerresponsável local de Compostela e coordinadora da campaña nesta localidade. As mulleres estamos a ser directamente atacadas nos nosos dereitos e liberdades polo goberno do Partido Popular. A lei do aborto que o PP nos quere impor non é unha casualidade nin unha cortiña de fume. É un ataque consciente e planificado aos dereitos e liberdades das mulleres. O Partido Popular de Rajoy e Feijóo pretende impornos o seu integrismo relixoso convertendo en lei. A criminalización do aborto é a última manifestación dos valores rancios, atrasados e machistas da dereita española. A que lle gustaría vernos hoxe sumisas e silenciadas frente aos seus abusos. Coa criminalización do aborto poñen ao descuberto o que realmente pensan das mulleres. Con esta lei que pretenden aprobar, estannos a dicir que as mulleres non estamos capacitadas intelectual nin moralmente para decidir sobre os nosos corpos e as nosas familias.
Erísense eles logo como policías da moral, dicíndonos o que está ben e o que está mal. E baixo a mentira da excusa de proteger a vida, queren roubarnos a nosa dignidade como persoas. Queren reducirnos a máquinas procreadoras o seu servizo. Queren facernos as mulleres nais de nacemento. E a maternidade non pode ser unha obriga, e ten que seguir sendo un dereito. O Partido Popular de Feijó e de Rajoy está máis preocupado por criminalizar a sexualidade das mulleres que por educar na igualdade, na liberdade e na responsabilidade. E mentre recortan os dereitos civís, os mozos e mozas que se esforzan por construir un futuro, que buscan un emprego, vense obrigados a emigrar para sobrevivir ou a traballar na precariedade malvivindo. No BNG sabemos que nos merecemos outro modelo de sociedade. Queremos e traballamos por unha sociedade máis libre, máis igualitaria e máis xusta para as mulleres e os homes do noso país. O PP tenlle medo á liberdade, e para nós a liberdade é o obxectivo. Unha sociedade libre nunha Galiza libre. Bos días a todas. Adoita dicir o noso candidato á presidencia da Xunta de Galiza que o balance que pode presentar o señor Núñez Feijóo dos seus tres anos de xestión é un libro en branco. No que atinxe os dereitos das mulleres, os dispositivos ao servizo das mulleres, as políticas para as mulleres, a folla de servizos do señor Núñez Feijóo está en números vermellos, porque o señor Núñez Feijóo queda a debernos ás mulleres despois de tres anos de legislatura políticas para favorecer a plena igualdade na nosa sociedade e queda a debernos multitude de dispositivos e de actuacións que se tiñan posto en marcha para garantir ese exercicio do dereito á igualdade. Comezou a legislatura aprobando unha lei que tiña por finalidade promocionar e financiar a esas asociacións antiabortistas da Rede Madre e remata a legislatura ca irrupción do señor Ruiz Gallardón anunciándonos unha lei que cuestiona o dereito das mulleres a decidir sobre o seu propio corpo, a decidirmos como e cando queremos exercer o noso dereito á maternidade. Unha lei que volve meter no Código Penal o dereito das mulleres a decidir por nós mesmos. Un goberno do señor Núñez Feijóo que utilizou a crise tamén neste ámbito como excusa para a regresión social e para o recorte dos dereitos. O señor Núñez Feijóo que a mans cheas lle regala cartos ás asociacións da Rede Madre ao mesmo tempo que recorta todo tipo de dispositivos. O señor Núñez Feijóo que ao mesmo tempo que sustitúe os centros Quéroto que prestaban información e asesoramento pola Rede Madre que o único que presta é adoutrinamento. O señor Núñez Feijóo que defender a igualdade ao mesmo tempo que desmantelou o Servizo Galego de Igualdade e as oficinas de información de igualdade e benestar das que tiñamos dotado as mulleres deste país, tamén as que viven no medio rural. Un señor Núñez Feijóo que ao mesmo tempo que recorta todo tipo de servicios públicos financia aqueles centros que segregan en función do xénero e que polo tanto queda clara cal é a súa posta ideolóxica respecto de cal é o papel da muller na sociedade. Un señor Núñez Feijóo que aproba unha lei da familia supostamente para proteger a familia e os dereitos das mulleres e que en realidade o que esconde é continuar con esa política de reducir o rol das mulleres simplemente aos traballos reproductivos ao mesmo tempo que desmantela todos os dispositivos sociais dos que se tiña dotado as mulleres para conciliar a súa vida laboral e a súa vida personal. Un señor Núñez Feijóo que ademais apoia unha reforma laboral que mesmo limita os dereitos da conciliación da vida laboral das mulleres. Por iso, as mulleres galegas o día 21 de outubro con o noso voto temos que cobrarlle esa débeda que contraeu o señor Núñez Feijóo con todas e todos nós. A débeda que contraeu cos nosos dereitos. A débeda que contraeu cos servizos públicos dos que nos privou
e a débeda que contraeu, que as mulleres que perderon o seu emprego, que as mulleres que perderon durante todo este tempo o dereito a percibir axudas, mesmo que estaban recollidas na lei contra a violencia de xénero e todos os dispositivos que se desmantelaron para proteger as mulleres. Por iso, compañeiras, amigas e tamén amigos, o día 21 de outubro, as mulleres habemos de cobrar esa débeda ao señor Núñez Feijóo e ao Partido Popular, porque tamén, entre todas, en Bloque Podemos. Máis nada e moitas grazas. Moi bo día a todos e a todas. Hoxe estamos aquí reivindicando un dereito básico, que é o dereito das mulleres a poder decidir. Acreditamos no BNG que o dereito a poder decidir é a condensación do dereito das mulleres por a igualdade, porque se non temos capacidade para poder decidir sobre os nosos corpos, evidentemente estáse nos considerando menores de idade, estáse nos considerando que non temos capacidade para estar no mundo en igualdade. O feminismo, as mulleres, tamén desde Galiza, loitamos para conseguir avanzos. Avanzos que tardaron décadas en chegar no Estado español. É de xustiza lembrar que foi o Bloque Nacionalista Galego quen presentou no Congreso dos Deputados por primeira vez un texto legislativo que defendía a despenalización do aborto. Foi no ano 1997, se non lembro mal. Tivo que chegar o Bloque Nacionalista Galego ás Cortes para que este debate se formalizara e tuvera corpo onde tiñan capacidade para poder decidir. Agora, o Partido Popular aproveita esta crise económica para arrasar dereitos e para seguir cuestionando a igualdade, que o que neste momento fai o Partido Popular. E lamentablemente tivemos durante estes 3 anos e medio un goberno que non é só que fora cómplice e que actuou claramente en contra dos dereitos das mulleres. Defendeu a ideoloxía máis reaccionaria, a ideoloxía do Opus Dei, e mesmo financiou con cartos públicos que tiñan que ir destinados as políticas de igualdade a organizacións religiosas. É importante parar esta política. Un mundo diferente só se pode construir desde as bases da igualdade. Desde o BNG, nesta crise económica tomamos partido. Tomamos partido polos dereitos e pola igualdade. Estamos en disposición de decir que non imos permitir pasos atrás nos avances conquistados. Nos imos a derogar as leis regresivas que durante estes 2 anos e medio se puxeron en marcha. Hai que derogar esa lei da red madre e esa lei de familia porque son un atentado contra os dereitos das mulleres. E hai que impulsar políticas que realmente sitúen no centro do debate que para sairmos desta crise só se pode facer se acreditamos na igualdade. Precisamos que en Galiza se llegarán a todas as mulleres o acceso aos dereitos sexuais e reproductivos. Que ninguna muller se vexa na obriga de decidir si pode ou non acceder a un aborto seguro, porque nos cremos na liberdade e na capacidade das mulleres. E hai que avanzar en todos os dereitos sociais, políticos e económicos. O emprego é un dereito fundamental. A igualdade nas relacións familiares. Eliminar a violencia de xénero que sigue atosigando o noso país. Esas son as bases nas que nos construimos unha alternativa xusta para Galiza e pensamos que só desde a igualdade podemos darlle unha saída social a esta crise que está afogando a milleiros de persoas. E deixo vos xa con noso candidato á presidencia da Xunta, Francisco Jorquera. Ben, bo día. Si vedes que estou tremando, non é de verdade porque este nervoso pola marcha da campaña que non pensei que fora facer este vento e este frío. Pero bueno, pola miña banda é difícil engadir algo o xa manifestado por Goretti, por Lucía, por Ana, por Tereixa. Simplemente quixeres comenzar cunha reflexión. A dereita política, o Partido Popular, a dereita social, a dereita económica, está valéndose da crise como pretexto para a imposición dun modelo. Un modelo no económico que conduce
a un reparto máis inxusto da riqueza, a unha concentración da riqueza en poucas mans a costa de empobrecer as maiorías sociais, un modelo no social que consiste en ir desmantelando eso que se chamaba o estado do benestar, que xa tiña un grau de desenvolvemento en Galiza e no Estado moi inferior dos países sociais máis avanzados, precarizando os servizos públicos e as políticas sociais, un modelo que no político conduce a menos democracia e a máis centralismo, e un modelo que no ideolóxico pretende impor ao conxunto da sociedade un determinado sistema de valores. Por tanto, estáse utilizando a crise como pretexto para unha ofensiva que se está traducindo en recortes e supresión de dereitos. E unha das principais vítimas desa ofensiva son as mulleres. A dereita, o Partido Popular, pretende acabar co paro pola porta falsa, confinando as mulleres no fogar, atribuíndolles como función social ser o soporte da familia, relegándoas como único rol, o rol de nai e de esposa. E son moitas as mostras desta ofensiva. As medidas e as leis regresivas impulsadas polo goberno Feijó ao longo desta legislatura xa concluída, que citaron Tereixa e Ana. As medidas que supoñen un freazo a conciliación contempladas na contrarreforma laboral. A reforma educativa que se nos anuncia que pretende legalizar a segregación por xénero nas aulas. O freazo o desenvolvemento dos servicios sociais e das políticas de atención á dependencia. En esta escalada anúnciase unha auténtica contrarreforma en materia de interrupción voluntaria do embarazo. Unha contrarreforma que pretende convertir o que debe de ser un dereito, o dereito de toda muller a decidir libremente sobre a súa maternidade, a contemplalo como un delito. Permitídeme que vos lea un texto. Os dereitos humanos das mulleres incluen o dereito a ter un control sobre a natalidade e a decidir libre e responsabelmente sobre a súa sexualidade, incluída a saúde sexual e reproductiva, libre de presións, discriminacións e violencia. Mirade, este texto que acabo de citar non forma parte do programa electoral do Bloque Nacionalista Galego, aínda que o suscribimos plenamente. Este texto é unha cita textual da plataforma de Beijing, convenio ratificado polo Estado español. E agora, estes principios básicos elementais están en cuestión. O Partido Popular pretende pôr en cuestión o dereito a decidir, a que sexa a muller quen decida libremente sobre a súa maternidade. Pero o Partido Popular pretende pôr en cuestión tamén o dereito da muller a asegurar a súa saúde sexual e reproductiva. Mirade, os datos demostran que considerando o aborto un delito, tendo unha perspectiva punitiva sobre a interrupción voluntaria do embarazo, o problema non se soluciona, agrávase, créanse condicións de desigualdade social, desprotéxese as mulleres, a consecuencia é un incremento dos abortos clandestinos cos problemas de inseguridade de saúde que diso se derivan. E os datos demostran que os países que teñen leis máis avanzadas, que contemplan a interrupción voluntaria do embarazo como un dereito, que teñen unha perspectiva global da cuestión, apostando pola prevención, apostando pola educación sexual, son os países, curiosamente, que logo teñen menor tasa de abortos. Polo tanto, e xa concluo, vivimos tempos decisivos, vivimos tempos decisivos. E o 21 de outubro temos unha oportunidade de plantar cara a estas políticas de recortes, tamén de recortes de dereitos básicos, fundamentais, como os dereito dunha muller a poder decidir libremente sobre a súa maternidade. Vivimos tempos nos que está en debate, nos que está en discusión, a importancia de poder decidir de que Galiza
poida decidir como pobo, pero que as mulleres poidan decidir, que a capacidade de decisión resida única e exclusivamente nas mulleres. En esa línea vamos a traballar para que o 21 de outubro marque un novo tempo que plante cara a estas políticas. Moitas grazas. Gracias.